Moi boas, María. Hola, Marina. Hoxe nos vas presentar. Hoxe imos ir con Roger o Rato a outra aventura. Digo, imos ir a outra porque xa presentarábamos sí, hai tempo sí, outro de Roger o Rato. Pois neste Roger caso... Roger o Rato xa é un dos clásicos nosos. Sí, sí, pois neste caso Roger ten que ir á selva para resolver o misterio da voz do papagaio. Hai un día calquera na selva e espertanse todos os animais e oín uns xemidos. Entón, cando se achegan a xunto de Roxelio, o papagaio, pois Roxelio preséntalles esta nota. Non podo falar, roubaronme a voz. Anda. Entón, claro, preguntan, pero aí ninguén sabe nada. Claro, entón, dixeron, bueno, pois xa que ninguén quere confesar quen lle roubou a voz a Roxelio, pois imos ter que chamar a un detective, así que imos chamar a Roger o Rato. E alá se presenta Roger o Rato, entón vai pasando polos distintos animais da selva, vailles preguntando a todos, vai investigando, hasta que descubre que pasou ca voz de Roger o Rato. Misterio, aventura, que rouben a voz, a veces quedamos mudos, pero que nos leven a voz é moi difícil. Sí, verdad, pois... Mira, parece un conto moi bonito nas imaxes, todas as caricaturas, todo o... José Carlos Román e David Lorenzo, que non quixéramos... Sí, é verdad, hai que decirlos, hai que falar dos autores, porque é unha aventura simpática, e ademais sí, con ese misterio... É curiosa, na selva con animais, cunha edición coidada, e ademais con un personaxe que xa é un clásico, xa é casi amigo noso, Roger. Así que non só pa nenos, tamén pos maiores, recreamos uns minutiños, un ratiño, a ver este conto e a lelo moi rápido, pero que tamén pasaremos un anaquiño divertido. Roger, e o misterio da voz do papagaio. Do papagaio.